Hola Antonio, mira, un pouco este o esquema eléctrico para que entendas como funciona. Aínda que dixo tes que ter conectado, simplemente para que entendas como vai por se tes que facer algún cambio. Mira, este cable negro ven do enchufe directamente, é o que alimenta. Vale, este cable negro simula a túa caixa de empalmes, digamos, ¿no? Que está na parede. Entón, por este cable negro cheganos este cable marrón, que é o que trae a línea, o cable azul, que é o neutro, e este que é a liña de terra. A liña de terra teria que ir directamente ás cargas. En este caso as luces non traen toma de terra, entón deixen desconectado, pero se é un motor, por exemplo, como dos persianas, ten que ir conectado directamente da caixa de empalmes ao motor. Directamente, vale? Logo, por outro lado, tens que ter, si tes en este caso, este xeli que temos pode alimentar ou un motor ou dúas cargas, como teño aquí, porque non teño un motor para facer a simulación, poño dúas cargas, pero ven a ser o mesmo se ti en lugar de ter unha bombilla e outra bombilla tes subir no motor subir e no motor baixar, é o mesmo, son dúas cargas igual. O único que pode cambiar é que eu para que funcione isto teño que ter dous interruptores e ti no caso dunha persiana terías pois un pulsador destos ou un pulsador destos que se quedan fijos, ¿no? Entón é a única diferencia que podrías ter en esta simulación, vale? Entonces, fíjate que no Xeli ten que haber sempre, vas a ver que sempre hai estos que pon L, que ten dos cables negros. Esos dos cables negros van directamente á caixa de empalmes. Vale, eses cables que poñen L son dous, son os que traen a alimentación, son os que traen a corrente, vale? Logo, por outro lado vas a encontrar, a ver se enfoca un pouco mellor. A ver se desde aquí, que non se ve un carallo. Aí. Vale, entonces os L, que son os que traen a corriente, van directamente á caixa de empalmes. E depois vas a ter para cada bombilla unha S e unha O. A O é a que vai directamente á carga, que en este caso é unha bombilla, que podría ser o motor de subida da persiana tamén, vale? Para esta mesma carga ten que haber unha S que é o switch, o interruptor, vale? Entonces, fíjate que eu teño aquí este cable gris que ven por aquí e ven ao interruptor, que o interruptor tamén teño alimentado con un cable negro por outro lado, vale? O interruptor ten unha L e outro cable que vai ao switch, ao Xeli, perdón. Vale, entón, na outra bombilla que teño por aquí, teño conectada na dúas, no segundo conector, o sea que o 2, que é este cable marrón, vai directamente a esta outra bombilla, que tamén está alimentado con un neutro, as bombillas levan o neutro, as dúas que van á caixa de empalmes directamente, vale? Entón, decía que aquí tiñas o 2 e o 2 ten tamén o S2, que é o que vai ao switch, que é este outro interruptor que teño aquí, vale? Xa teño dous interruptores. Os cables grises van pola parte de atrás, vas a ver que os interruptores teñen, aí ves, unha L e máis un 1. A L é o que vai a liña a caixa de empalmes directamente e o 1 é o que vai ao Xeli, vale? Isto sería para os interruptores. Si tes os pulsadores para subir persiana, en lugar de ter unha carga, podrías ter estes dous tipos. Sería este que pulsas, cando pulsas se vai solo para atrás, ou podes ter estos que pulsas, se queda fijo, e tens que darlle outro para que se solte. E volves a pulsar, e así para que se solte, vale? Son dous tipos de pulsador. Este por atrás vas a ver que ten unha L. A L teria que ser o cable negro que vai a caixa de empalmes e alimenta. E o 1 e o 2 terían que ir no Xeli na carga 1 e na carga 2. Perdón, no switch 1 e no switch 2, porque é o interruptor, vale? Son os que fan o movimento. Vale, entón este 1, 2 irían a este S1, S2. Vale? O sea que terías que alimentalo con cable negro, aquí no medio. Este 1, 2
leválos ao Shelly no S1 e no S2. E logo, estos outros que teñen así un pulsador, por detrás vas a ver que teñen un e 2 tamén, que terían que ir tamén a esta posición, a S1 e S2 do Shelly, que son os interruptores. E este L2 e L1 son os que traen a liña, o cable en negro, que ven directamente da caixa de empalmes, vale? Terías que traer dous cables negros para aquí, un para arriba e para baixo, para que funcione o interruptor. Entón, cando pulses un subiría, cando pulses o outro baixaría. Vale, e este é a situación, digamos, do inicial do Shelly. Entonces, comprobacións que tens que facer é que simplemente cando conectes todo, ese interruptor, o un ten que funcionar e o 2 ten que funcionar. Sin facer nada todavía no Shelly, ainda non configurei nada. Solo con conectar todo ben, debería de funcionar todo. Vale, independentemente de que o Shelly funcione ou non funcione. Vale, agora vou apagar e vou a facer un vídeo de como... bueno, outra cousa máis, perdón. Hai outra cousa que temos, que os Shellys antigos, que son este modelo, son os 2.5, fíjate que teñen... Vou acercar aquí un poquinho. Ves que empezan con S2, carga 2. Están aí xuntos. Sin embargo, nos novos, o 2 está aquí e o S2 está aquí. O sea que se cambias un interruptor destos, simplemente tens que fijarte nas letras que hai aí e cambiar o cable que está na S2 e poñelo aquí no S2. Vale, non te confundas en isto porque isto sí que é importante. O que está aquí no O2, tens que pasarlo aquí para o O2, para este. As L's son o igual, son as liñas que traen a electricidade, LL, LL. E pois o O1 e S1 serían O1 este de aquí, S1 este de aquí. Están separados en este novo. E o neutro está sempre na dereita aquí tamén. Aquí tamén está na dereita. O cable azul que ven na caixa de empalmes. Vale, o sea que fíjate tamén se tes o modelo novo do vello e cando os veas a cambiar, cambia cable por cable para non confundirte. Cambias un, conéctalo no novo, apretas, cambias o outro, conéctalo no novo e apretas. Se non, podes te confundir de cable e logo sí que non funciona ben. Vale, pois entón agora vou gravar un vídeo de aplicación de como sería para que este Shelly novo se conecte na aplicación.